Ben, boa tarde a todos e a todas. Iniciamos esta sesión de tarde falando da leite, falando da pesca, e continuamos falando dos comedores escolares, problemas educativos. Por lo tanto, falamos de problemas que se estancan sin solución, producto da inacción e do inmovilismo deste goberno, do goberno galego. Este mes de xaneiro cumpríanse 60 anos do accidente nuclear de Palomares, daquel célebre chapuzón do señor Fraga nas praias de Almería. Unha foto que, sin dúbida, pasou os anais do populismo e do engano a que tan afeitos nos tivo en épocas posteriores o señor Fraga e que continúa o Partido Popular cunha fiel herdanza. O señor conselleiro tomou boa nota dese modelo de exercicio do goberno e desa forma de exercer as responsabilidades públicas. E cando arreciaban as críticas polos problemas detectados nos comedores escolares públicos, pois, en lugar de actuar e buscar solucións eficaces e de futuro, o señor conselleiro decantouse por facer isto: irse ao colexio, a un dos colexios afectados, a sacarse unha foto comendo un plato de sopa. Eso sí, servido nunha lustrosa sopeira dorada, non para nada nunha bandeja de plástico como comen a maior parte dos alumnos que o fan en servicios de catering. E o facía nun centro no que tiveran que chamar reiteradamente a unha empresa de comida rápida, Telepizza, sinto facer unha publicidade inapropiada, porque a comida que lles chegaba fermentada, con restos de moho, en bandeixas servidas, derretidas, e en situacións que, desde logo, non cumprían os máis mínimos requerimentos de saúde e de garantías de seguridade para o alumnado. Se decantaba o señor conselleiro por un exercicio de populismo en lugar de velar pola seguridade dos nenos e das nenas. E o facía cando había, nese mesmo instante, 2.800 nenos afectados por un problema importante, por un problema que podía afectar a súa saúde, posto que a comida servida a estes nenos se preparara en instalacións clandestinas previamente clausuradas por a Consellería de Sanidade. E o facía despois de terse que suspender o servicio adxudicado ao 17% dos centros con servicio de catering, 23 centros exactamente. E o facía despois de que coñecéramos as testemunhas das familias afectadas e que, dende logo, non foron recibidas para, desde logo, atender as súas demandas. O conselleiro, aquí presente, decantouse por facerse a foto comendo no centro, pero non por depurar responsabilidades en primeira persoa ou por facer que os máximos responsables dos servicios complementarios, do servicio de comedor, asumira esas responsabilidades. E o máis grave, non é isto, que é tremendamente grave, senón que este esforzo, resumido nesa foto, solamente equiparable a aquela célebre foto de Palomares, era porque o Partido Popular pretendía enmascarar o fracaso do seu modelo baseado no copago dos servicios complementarios educativos. Insistía neste erro, insistía neste disfraz, dicindo que o novo sistema, que o sistema de copago, era un sistema máis xusto, máis equitativo, e que obrigaba, ademais, a pagar máis aqueles que máis tiñan. Poñía sempre o exemplo, e o fai este goberno, o caso dos diputados, acusándonos, a nós, de pretender que os nosos fillos pagaran o mesmo que unha persoa de poucos ingresos. Pois ben, a verdade, o certo, a única verdade, é que, según este sistema, pagan o precio máximo, 4,5 euros, aquelas parellas que teñan un fillo na que cada un deles ingrese 1.125 euros. Os que ingresen máis desa cantidade pagan a tarifa máxima, 4,5 euros. E o FAI paga esa cifra máxima igual que o faría o fillo do presidente, célebre presidente de Inditex, no caso de comer nun comedor de xestión indirecta nun centro público. Un presidente de Inditex que ingresa 8 millóns de euros anuais. Para esta familia que ingresa 1.125 euros,
pagar 4,5 euros diarios, é dicir, 90 euros o mes, supón o 8% de todo o seu salario. Se o señor Pablo Isla adicara 8% do seu salario a pagar o comedor do seu fillo, teria que abonar 2.664 euros diarios. Eso sí faría que o copago establecido fora equitativo e xusto, posto que pagarían o mismo porcentaxe de salario. Pero ben, se disfraza, como digo, dunha maneira absolutamente burda e inxusta, un sistema que nin é progresivo, nin é xusto, senón que penaliza as clases máis populares, como veño de demostrar. Nos entendemos e defendimos nesta comisión, neste Parlamento, o faremos sempre, que a única xustiza fiscal posible é establecer unha fiscalidade progresiva, de xeito que aqueles que teñen máis paguen máis impostos, e non que paguen máis de xeito directo por recibir un determinado servicio, nin sanitario, nin educativo. Creemos que os servicios públicos esenciais deben de ser gratuitos, pero sempre financiados cos impostos de toda a ciudadanía, de xeito que aqueles que teñen máis ingresos tamén, o señor Pablo Isla, pague máis impostos. Pero se esgrimiu outro argumento desde o noso punto de vista perverso, que é decir que os servicios educativos complementarios non eran servicios educativos e que, polo tanto, establecer copagos non afectaba o dereito fundamental a educación. Tremenda contradición, posto que, como todos sabemos, o servicio de transporte escolar é tamén un servicio complementario que, afortunadamente, todavía non se cobra ás familias. A non ser que considere o goberno do Partido Popular inxusto que as familias que teñen altos ingresos non paguen o transporte escolar e que, polo tanto, teña pensado facer que a partir de agora tamén o paguen. Os argumentos caen polo seu propio peso, pero por eso mesmo o goberno do Partido Popular tiña que entregarse a esa campaña publicitaria de sanear a súa imaxen pública en período preelectoral para demostrar que os comedores escolares de xestión indirecta a través de catering tiñan a mesma calidade que os que se preparan en cociñas públicas a través de persoal público, algo que ninguén agás eles creen. Eso é o certo, porque é imposible que un alimento fresco preparado de xeito inmediato ao seu consumo teña a mesma calidade que alimentos precociñados, prequentados e trasladados decenas e non miles de quilómetros. Por eso nos creemos que pasados xa casi 2 meses deste desgraciado, non diría accidente nin incidente, porque é reiterado e leva sucedido numerosas veces dende que goberna o Partido Popular, polo tanto exixe que se tomen solucións, nos traemos esta moción precisamente para que se tomen solucións definitivas e de futuro. Primeiro, para mellorar a coordinación do funcionamento dos servicios de comedores escolares. Nos creemos que é fundamental que se constitúa unha comisión nos centros escolares, unha comisión de comedor de centro integrada polo director, polo propio encargado dos comedores escolares, os traballadores ou un representante dos traballadores do comedor escolar e nais e pais deste centro ou tamén, no seu caso, se engadiría alumnado de ser escolarizado alumnado de educación secundaria. Creemos que esa é a maneira de que esa comisión coordine o servicio e garanta que ese servicio é de calidade e, polo tanto, se preste con total garantía para as familias. Un segundo punto que nos parece importantísimo é a creación dunha comisión zonal de comedores para que aqueles comedores dunha comarca teñan un órgano onde se podan representar e coordinar actuacións conxuntas mesmos para xestionar dende as compras de xeito máis eficaz como para establecer campañas, planificar actividades educativas, etc. En terceiro lugar, creemos que é fundamental integrar o tempo de comedor nos plans educativos dos centros escolares, para que ese tempo sexa concebido, planificado e coordinado como un tempo escolar, e, polo tanto, entender que o servicio de comedor non é simplemente unha forma de alimentar, de dar de comer aos nenos, sino que ten unha vertiente, unha componente educativa de grande potencialidade, precisamente no ámbito da educación para a saúde, os valores, etc. En terceiro lugar, propoñemos a creación dun plan integral para o impulso do consumo de produtos locais, de alimentos frescos, de derivados da producción ecolóxica, dos circuitos curtos de comercialización, para que sexan estes os alimentos
fundamentais e os prioritarios a servir nos comedores escolares públicos. En cuarto lugar, creemos que ten que haber unha ampla oferta pública de emprego para o personal laboral que presta o seu servicio nos comedores escolares de xestión directa e que viron recortada de forma moi importante os seus cadros de personal. Recordemos que o goberno galego pechou, dende que chegou ao poder, 22 comedores escolares de xestión directa. E, en último lugar, pero non por ele o menos importante, creemos que se ten que iniciar un proceso de recuperación, de rescate para a xestión directa dos comedores escolares públicos, porque entendemos que esta é a mellor forma de prestar un servicio de calidade e de velar pola saúde dos nenos e das nenas de Galicia. Máis nada de momento. Gracias.